O Concello de Outes comeza co proceso de contratación de 6 socorristas para súas praias. A intención do goberno local é que se axudiquen antes do mes de xullo. Coa chegada do verán xa son moitos os concellos que comezan a preparar a contratación de profesionais para a tempada estival. É o caso de Outes, que disporá dun total de 6 prazas de socorristas para dar seguridade ás súas praias. Ante a falta de profesionais do sector, desde o goberno local de Outes, tentarán poder dispoñer do número máximo de socorristas para antes do mes de xullo. Pois non sei, xa iniciamos o proceso de contratación dos socorristas para a nosa, fundamentalmente para a praia de Broña. En este caso, nós fomos beneficiarios dunha axuda da Xunta de Galicia para contratar a 6 socorristas. Son, ademais, no marco estas contratacións dun plan de emprego, co cal teñen que ser persoas que estean anotadas no paro, no Servicio Público de Emprego. Xa lanzamos a oferta e agora estamos no proceso de selección. A nosa intención é que a finais deste mes de xuño, antes a poder ser do inicio do mes de xullo, estean xa contratados e traballando, pois, se non son os 6 socorristas, bueno, o máximo número posible, porque efectivamente estamos en estes momentos vendo, comprobando como non hai socorristas suficientes para atender a demanda enorme que hai nas praias da nosa comarca e bueno, en toda Galicia, non? Desde o Concello de Outes seguirán apostando polas contratacións temporais, que son dun total de 3 meses. Bueno, nós, en este caso, optamos pois polo que nos permite aínda a normativa, non? Que son contratacións temporais, bueno, pois, por circunstancias evidentemente da producción, como todos os anos, no verán, como non supera os 3 meses de a contratación destas persoas, bueno, pois é posible facelo mesmo coa nova lei, a nova reforma laboral, non? Por tanto, esa é a vía que atopamos. É certo que en outros casos de contratación temporal sí que estamos vendo que hai unha serie de problemas cando superan os 3 meses os contratos, bueno, pois, e hai que buscar outra figura, que suelen ser funcionarios interinos, por necesidade do servizo, pero nós en este caso creemos que se adecua perfectamente o espazo que nos deixa, digamos, o marxen que nos deixa a reforma laboral a contratacións de 3 meses como máximo, que é efectivamente o que dura a temporada de verán como moito.